Antes de nada, quería agradecer a Marilar o convite para falar hoxe aquí e tamén a idea de organizar isto, a Real Academia Galega por acollelo. A verdade é que sempre é bastante difícil falar despois dunha poeta. Eu sempre que me presentan como arqueólogo, sempre penso que debería que decir que lle imos facer, non? Cando un está falando a carón de escritores ou artistas, poetas, pois é difícil, como digo, falar. O que pasa é que hai moitas conexións, en realidade, entre a literatura, a arte e a arqueoloxía, ou o pasado que recuperamos os arqueólogos. Creo que ides ver algunhas destas conexións. Teño que dicir tamén que o título da miña presentación é un pouco enganoso, porque en realidade non vou falar de escavacións, basicamente porque prácticamente non hai escavacións arqueolóxicas nas aldeas galegas. Vou falar de escavacións dun xeito metafórico, doutra forma de escavar o pasado, de aplicar unha ollada arqueolóxica ao pasado das nosas aldeas. Quero comezar con tres citas de tres momentos distintos, pero moi parecidas. A primeira é de fins do século XVIII, dun ilustrado: o cuberto destes pobres é propiamente un sinxelo cuberto. Non debe chamarse casa a construción na que viven, senón cabana de palla. A seguinte do presidente da República, antes de que fose presidente da República, Manuel Azaña, que di: as aldeas compóñense de chozas fétidas. Está falando de unha aldea de Galicia. Aí viven revoltos homes e bestas, non hai máis que vivendas dos escravos. E a última do arquitecto Pedro de Llano, en 1984, no seu libro sobre a arquitectura popular galega, e di: a miseria das vivendas dos nosos labregos na idade moderna ven a constatar a xeral perpetuación dunhas tipoloxías de casa-vivenda destinadas a satisfacer as necesidades dunha agricultura primitiva. Son 200 anos de diferencia, pero a imaxe sempre a mesma. As aldeas galegas son espacios de atraso, espacios de miseria, onde a xente non vive, senón que sobrevive. Esta idea das aldeas de miseria está materializada nas propias casas das aldeas. As casas serían como a metáfora e o signo dese atraso, dese malvivir dos labregos, dos campesiños. Esa miseria é tamén unha forma de falar da falta de historia que teñen as aldeas, que teñen os espazos rurais, os espazos agrarios. E novamente Pedro de Llano: a Galiza do antigo réxime nunca deixou de ser a terra tráxicamente mísera da etapa medieval. Poucas eran as diferenzas existentes entre as edificacións dos campesiños de finais do século XVIII e as dos que traballaron as súas terras 5 ou 6 séculos antes. Isto está dicendo unha persoa que ten unha sensibilidade extraordinaria para a arquitectura vernácula, que documentou a arquitectura vernácula cando aínda estaba viva, non? Sobre todo nos anos 70 e inicios dos anos 80. Porén, a idea que está transmitindo das aldeas galegas é moi parecida ao que podían ter os ilustrados no século XVIII, o que podía ter Pardo Bazán a finais do século XIX, non? Que é unha idea, no fondo, moi colonial. As aldeas como un espacio dos outros salvaxes, un espacio que hai que colonizar, que hai que modernizar. E, de facto, hai uns experimentos extraordinarios de colonización en Galicia no século XVIII, non? O mesmo que se estaba facendo en Sudamérica estábase facendo en Galicia. En frente a esta idea, o que quero reivindicar é o contrario, as aldeas como espazos de historia, e aínda máis, a idea de que as aldeas son historia, a materialidade das aldeas e da paisaxe agraria nas que están inseridas estas aldeas. Isto, para os arqueólogos, é un pouco é algo autoevidente, non? Porque para nós, evidentemente, non é o mesmo unha aldea castrexa que unha aldea galaico-romana, que unha medieval, que unha posmedieval, non? Vemos as diferencias dunha forma moi clara. E creo que temos que
utilizar esta sensibilidade que temos nós para estas diacronías, para estas matices, para estas diferencias culturais que vemos continuamente no rexistro arqueolóxico, no pasado, creo que temos que utilizalas para comprender tamén o pasado máis recente e o presente mesmo. E a realidade é que as aldeas galegas son espacios tremendamente diversos, e levan sendo espacios tremendamente diversos desde hai 3.000 anos. Os arqueólogos, eu fixe a miña tese sobre a protohistoria do noroeste da Península Ibérica. Unha das cousas que me chamou a atención é que aquilo que chamábamos a cultura dos castros, a cultura castrexa, en realidad eran moitas culturas castrexas. E iso non era un problema, é o contrario, fai a cultura castrexa algo moitísimo máis interesante, que non sexa o mesmo un castro da Costa da Morte que un castro do interior de Lugo, que un castro das montañas entre Ourense e Pontevedra. E a realidade é que esa diversidade increíble que temos na Galicia da Idade do Ferro é a mesma diversidade que se mantén ata o século XX. É un fenómeno de moi longa duración. Evidentemente non son o mesmo as casas da Idade do Ferro que as casas galaico-romanas, pero si é certo que a partir seguramente dos comezos do segundo milenio estabelecese un tipo de aldea que ten unha grandísima perduración que apenas coñecemos. De feito, eu sempre digo que é incrible que eu vos podo dicir con moita máis precisión a data dunha arquitectura ou dunha cerámica da Idade do Ferro, cunha precisión de 2 séculos, que non vos lo podo dicir para a Idade Media ou a época posmedieval. É incrible como temos esquecido este pasado recente dos últimos 1000 anos, ou non tan recente. En parte ten que ver porque asociamos este pasado recente a esos campesiños, eses labregos, esa cultura tradicional miserable, tráxicamente mísera, que dicía Pedro de Llano. Entón, o que sí que nos interesa son os castrexos, porque son as nosas orixes afastadas no tempo, pero os antepasados máis recentes non queremos que nos falen deles, porque nos trae esta memoria de miseria, esta memoria de necesidade, que no fondo é a memoria dos nosos pais ou dos nosos avós. Entre os poucos exemplos que si temos de arqueoloxía destes espacios rurais, medievais e posmedievais é o traballo que está facendo Cristina Incio para a súa tese de doutoramento nunha aldea, que non sei que non é unha aldea, senón un lugar, Silva Escura, na terra de Montes, que sabemos que estivo ocupado entre meados do século XVI e meados do século XIX. E o modelo de estruturas que temos aí, unhas aparentemente casas en principio serían seguramente dun só andar e terían o teito de palla. Para facernos unha idea de como serían as casas que houve en Galicia entre o ano 1000 aproximadamente, sei que comezaron antes, e o século XVII e XVIII, o modelo sería un pouco da palloza, que é curioso porque normalmente cando pensamos na palloza é como a casa da Idade do Ferro fosilizada, non? É como se vendeu sempre. E de feito, moitas veces cando un busca información sobre casas castrexas ven unha palloza, para que nos fagamos unha idea de como era. E unha palloza non ten nada que ver cunha casa da Idade do Ferro, que nin do punto de vista da lógica espacial, o tipo de relacións que estabelece tanto cos animais como entre as persoas, non ten nada que ver. Realmente é unha casa medieval que chega ata o presente. Nesta época tamén, o que temos, como digo, son casas dun só andar, no que estarían divididas en dúas habitacións seguramente, unha para o gando, a corte, o cortello para os porcos, todo xunto, e outro lado a cociña, que é un modelo de casa que tamén chega ata o século XX, o que pasa que vaise volvendo cada vez menos común. Pero este era o modelo dominante en toda Galicia ata o século, seguramente ata o século XVII. Non había os hórreos, que a imaxe do hórreo de pedra sobre pilares e demais rectangular, é unha cousa tamén relativamente recente. O que habería serían os cabazos, os cabaceiros de bimbio co teito de palla. Isto sería máis habitual. Este mundo campesiño desaparece realmente entre o século XVII e o século XVIII. En ese momento prodúcese unha auténtica revolución. E non somos conscientes até que punto a paisaxe que nos consideramos a paisaxe tradicional galega, a paisaxe rural
por definición, é unha paisaxe relativamente recente, que ten 300 anos, e que é o resultado dun fenómeno de globalización. Non? Entón, o que consideramos que é o máis típico, o máis ancestral, as nosas raíces, en realidad é un fenómeno moi híbrido e relativamente recente. En realidade, estas aldeas, a partir da segunda metade do século XVII, século XVIII, o que están reflectindo é, por un lado, a aparición ou a chegada a Galicia dos cultíxenos americanos que posibilitan un crecemento da poboación. Eso fai que haxe que construir máis casas, as casas son máis amplas, teñen máis construccións adxetivas, empeza a popularizarse nesta época a vivenda de 2 andares, non? Ou a de un só andar, a casa terrea empeza a ser máis rara, e o que comeza a ser máis habitual esta vivenda de 2 andares. E cada vez notanse máis as influencias do que se chama arquitectura culta, que en realidade é a arquitectura do poder, a arquitectura da Igrexa, do Estado, da clase aristocrática. Cada vez máis hai unha conversa entre esta arquitectura vernácula e esa arquitectura do poder. En realidade, o que estamos vendo en Galicia no século XVII e XVIII é un cambio fenomenal destas sociedades campesiñas. Por primeira vez, inscríbese o nome a data da construción da casa na fachada da casa. Hai algúns exemplos antes, non? Hai casos do século XVI, do XVII, pero é moi raro. Cando realmente convírtese nun fenómeno moi habitual, espallado por toda Galicia, é no século XVIII. Isto está falando de maiores niveis de alfabetización, pero está falando sobre todo dun cambio na noción do tempo, que é unha das cousas que vertebra a nosa identidade. De repente a xente vive no calendario do Estado, no calendario da Igrexa, no calendario gregoriano. Non? É un cambio radical nesta sociedade. O feito de que tamén nesta época os animais comecen a estar abaixo e as persoas arriba, non? Empezan a separarse animais e persoas. Ainda están evidentemente moi mesturados, non? Como escandalizaba a hazaña a principios do século XX, pero xa non é esa mestura que tiñamos antes ou que se preserva aínda nas montañas, non? En sitios como no Courel, onde hai pallozas, nestes lugares máis aillados, máis cunha orientación máis gandeira, aí sigue esa relación tan estreita, non? Pero noutros sitios empezan a separarse en vertical. E como digo, é unha revolución que cambia radicalmente a paisaxe galega, que a cambia hasta o punto de que construe todo o territorio do noso país e fai que nos identifiquemos con el, con esta paisaxe como a nosa paisaxe, como se sempre tivese estado aí. E non é verdade, non sempre estivo aí. E parte desa paisaxe son os hórreos de pedra, son as capelas, que teñen tamén moito que ver cun fenómeno global, que é a globalización das pandemias, non? Da peste negra, que empeza no século XIV e que ten brotes durante décadas ata finais do século XVIII. É nesta época, entre o século XVI e XVIII, cando se construen a maior parte das capelas en Galicia. Os cruceiros, que evidentemente existían de antes, pero en esta época tamén, cando se espallan por todo o territorio. Este modelo perdura até meados do século XIX. Que pasa a meados do século XIX? Evidentemente, entra en crise porque ese crecimento poboacional xa non o pode absorber o territorio e vaise fora do país. Entón, comeza a emigración masiva e deixense de construir casas, deixense de construir aldeas, deixense de construir paisaxe agraria. En realidade, a partir de meados do século XIX, a paisaxe rural galega queda fosilizada. Por eso agora temos esa sensación de ter unha paisaxe fosilizada, porque é certo, está fosilizada, pero non na Idade Media, está fosilizada en 1850. E a partir de finais do século XIX comeza unha paisaxe dicotómica. Por un lado temos estes neopazos que construen os inmigrantes ou a xente que lle foi ben nas cidades, e por outro lado unha paisaxe en ruínas, que é a paisaxe rural que chega ata o século XXI, non? Onde empezan a chegar outros actores distintos, empezan outras transformacións. Digo que as aldeas son historia, pero tamén é moi importante pensar
que as aldeas son historias en plural, non? Porque moitas veces, isto pasanos moito evidentemente aos investigadores en ciencias sociais e humanidades, acabamos vendo procesos e esquecemos as persoas particulares, as familias que formaron parte destes procesos, non? Facer memoria non é só recordar estes procesos históricos xerais e colectivos, senón tamén tratar de recuperar as experiencias persoais de moitos campesiños, de moitas campesiñas. E as casas moitas veces é o lugar onde se construen esas historias, porque no arquivo moitas veces é difícil atopar a vida destas persoas e, sobre todo, é difícil atopar as voces destas persoas, pero as voces destas persoas mantéñense ou pódense ler nas súas casas, na cultura material que nos deixaron e, sobre todo, nas arquitecturas que les crearon, que son arquitecturas vivas, que son arquitecturas que moitas veces duran por xeracións despois de outra, van crecendo as casas ou van decrecendo. As casas, en realidade, son unha especie de organismos que reflicten a vida destas familias. E vou contar simplemente dous exemplos destas historias que son fascinantes, os dous descobertos ou revelados para o público por Manuel Gago. Un é a Casa dos Xudeus, no Carballiño, na rexión do Carballiño. É unha casa dunha familia de xudeus na zona do Arenteiro, seguramente traballarían no comercio do viño, unha casa do século XV. Increíble, unha casa de xudeus rurais no século XV no centro de Galicia. Esa historia está aí, caéndose a anacos a casa, xa é unha ruína que acabará desaparecendo. Esta é unha historia de Galicia tamén, é unha historia do mundo rural galego. E outro exemplo é esta casa de Présaras en Vilasantar, unha casa que ten data 1544, pero neste caso non é unha casa aristocrática, é unha casa grande, non? Porque sabemos que no mundo campesiño temos casas grandes, temos casas pequenas, temos pazos. É unha casa grande dun campesiño con diñeiro, non? Con certo poder adquisitivo, e decide facer esta entrada maxestuosa á súa vivenda poñendo un retrato de Carlos V e de Isabel de Portugal. E a interpretación de Manuel Gago é que o que estaba facendo é un exercicio de resistencia. Era un rei un rei absoluto, dos primeiros reis con poder absoluto en España, que en realidad o que está facendo é coartar o poder dos nobres. Entón, para o campesiño galego, que quería era alguén que lle cortase asás o poder que tiña máis perto, que era o poder do noble, non? Pois estas son dúas das historias que están esmorecendo, que están caíndose a nacos nas aldeas de Galicia. Cantas historias máis temos, non? nas nosas aldeas. E quero acabar cun argumento contrario a todo o que estou defendendo agora. As aldeas galegas como dispositivos contra a historia. En realidad ten a súa lógica, porque moitas veces cando pensamos en historia e queremos reivindicar a historia da xente, é a historia que cambia continuamente, porque parece que a única historia que de verdade é a historia na que todo está mudando continuamente, non? Porque esa idea que temos é unha idea moderna do progreso. Pero en realidade as aldeas galegas son tamén unha forma de resistencia ao cambio. E o cambio o asociamos inmediatamente con algo positivo, non? Desde a Revolución Francesa, porque significa máis emancipación, máis liberdade, pero que non sempre é así. E para as sociedades campesiñas o cambio moitas veces foi o contrario, foi perder dereitos, foi perder liberdades, foi perder os comunais. E as aldeas acabáronse configurando como espazos de resistencia contra esa perda de dereitos e contra esa perda de liberdades. E esa aldea contra a historia materialízase, literalmente. É unha resistencia material. Nos obxectos que perduraron durante séculos nas aldeas galegas, cando vemos un carro do país de finais do século XX, estamos vendo tamén un carro da Idade do Bronce, porque a realidade é que non cambiaron. E cando digo que non cambiaron, é que non cambiaron nada, non? Que parece que é anatema falar disto, non? Porque como é primitivismo, pero é a realidade.
E realmente é unha fazaña, non? Cando un pensa conservar o mesmo obxecto maravilloso durante 3.000 años, porque iso é menos positivo que estar mudando continuamente, non? Os obxectos, que estar esta cultura da obsolescencia programada. E, evidentemente, a construción destes espazos igualitarios, compactos, densos, que son materialmente compactos e densos porque falan tamén dunhas relacións sociais que son densas. E cando falo de relacións sociais non me refiro só entre persoas, senón tamén entre as persoas e os animais. Espacios que son irregulares, en esta irregularidade hai algo que moitas veces que nos vivimos en cidades e urbanizacións botamos de menos, non? Esa posibilidade da sorpresa que dá o irregular. É unha relación activa que é a que materializan estas aldeas coa natureza ou co espacio non humano, activa, mas non predatoria, non destructiva, a diferencia da lógica que rixe no agribusiness ou no mundo capitalista tamén no agro. É un mundo de fogares, e aquí volvo tamén a esa idea de María. Fogares que son feixes de persoas, de cousas, de historias, de afectos. E con isto conclúo reivindicando as aldeas como lugares de historia. E para reivindicar as aldeas temos que reivindicar a súa historia, temos que reivindicar o seu pasado. E reivindicar ese pasado implica reivindicar tamén a súa materialidade, que moitas veces é o que nos queda de moitas delas. E me gustaría tamén facer unha defensa de dúas cousas que non son moi populares, e entendo que non sexan populares, que é o arcaísmo e a nostalgia, que criticou moi ben María, pero creo que as dúas cousas son reivindicables. O arcaísmo, en parte, xa o dixen, non? Temos esta idea moderna de que todo bello está mal, non? Todo que perdura, todo que persiste está mal, que o progreso consiste en cambiar, consiste en mudar a nosa natureza continuamente, non? Sin embargo, hai algo do arcaico, do primitivo, do que persiste, que ten que ser preservado, non? Eu creo que ten que ser preservado. E a nostalgia, evidentemente, hai unha boa parte da nostalgia, e a que está máis de moda estes días, é unha nostalgia reaccionaria, non? A que comentaba María. Pero teríamos que pensar tamén nunha nostalgia crítica, e para min a poesía, o traballo de María está chea de nostalgia, desta nostalgia crítica, non? De buscar eses elementos no pasado, como diría Walter Benjamin, non? Eses elementos de utopía que non se chegaron a completar no pasado, elevalos, traelos ao presente e proxectalos ao futuro. Isto sería o obxectivo final, non? Utilizar eses elementos positivos do pasado que moitas veces non se poderon chegar a realizar e convertilos en semente do futuro, non? Esa sementeira do pasado de que falaba no título da miña presentación. Gracias.